Que tal, amigos? Terceira entrega de O que nunca che contaron. Non se sabedes en imaxen, pois esa persoa que os dous invitados anteriores nomearon. Para, Alberto, para unha cousa. Non quero facer a entrevista. Non. Vamos a cambiar as tornas. Va a ser tío entrevistado. Bueno, careño. Que tal, amigos? Benvidos, benvidas de novo, terceira entrega de O que nunca che contaron. Non se sabedes en imaxen, pois esa persoa que os dous invitados anteriores nomearon como esa figura que seguían ou que tamén lle... Para, Alberto, para unha cousa. Non quero facer a entrevista. Non. Vamos a cambiar as tornas. Va a ser tío entrevistado. Bueno, careño. Entón, si me permitides, hoxe o entrevistado vai a ser Alberto. Seguro que ahora ti estás máis nervioso que a min. Bueno, eu sabía que esta iba a chegarme máis, iba a autoentrevistarme, así que... Así que, nada, permitídeme que hoxe tire un poquinho do carro, que sempre o está facendo Alberto, e moi ben, por certo. Espero estar á altura e simplemente vou intentar tirarlle da fibra, que creo que iso, bueno, creo que o podo facer. Entón, bueno, vou a comenzar facéndolle unha pregunta que seguro moitos nos faríades a moitos da directiva, e que como fas para ser pai, xogador de veteranos, directivo, entrevistador, comunicador, fas mil cousas. De onde sacas o tempo, Alberto? Como fas para xestionar todo isto? Tiras difícil, É moi difícil, ao final todos temos 24 horas no día, para poder facer e poder levar todo o que estamos facendo, leválo a cabo. Ao final estamos roubándolle moitísimo tempo ás nosas familias. Ao final, detrás nos hai un sustento que lle temos que dar as gracias continuamente, todos os días, porque ao final estamos deixando de facer cousas en casa. Moitas veces tens que deixar de facer horas na casa como pai ou como amo de casa mismamente, non? Que moitas veces hai que facelo, pero os que levamos o clube dentro, na sangue, no meu caso sabedes que pola miña familia imos a pola terceira xeración de xogadores de balonmano eu, esa sangue tira, e afortunadamente si na casa tamén te apoian para que esa sangue tire e que todo o que se este facendo este salindo tan ben, axuda moito. Tamén é certo que ese roubar tempo chega un momento que tamén te queima, porque cando estás aquí diste, tiña que estar facendo outras cousas e ao final estou aquí porque non deixamos de ser ao final tamén pais de 200 rapaces. Botas en falta o Alberto xogador? Podo dicir que non. Costoume moito deixar, costoume moito cortar. De feito, pasei máis de 2 anos e pisar un pabellón, porque sempre tiñas ese gusanillo. Creo que nos ocurre a todos cando deixamos a pista, temos ese gusanillo de querer continuar, de saber que o teu corpo quere máis, pero a túa cabeza sabe que tes que acudir a outras cousas, tes que acudir ao teu traballo. Foron moitos anos nos que salías de traballar ás 3 da tarde, ás 5 da tarde estabas aquí, salías ás 10 da noite do pabellón. Foi moito sacrificio, conseguiuse moita cousa. Eu cando marchei despois de aquí de Bucar a Cangas, compatibilizar o primeiro equipo do Cangas, os frigoríficos, co segundo, levábame todavía máis tempo, porque ao final tamén era o mismo, salir de traballar ás 3 da tarde, ás 4:30 estabas metido no gimnasio e outra vez salir ás 11, e as lesións despois van lastrando. Ao final, cando un é suficientemente maduro, a cabeza di que tes que parar, porque a túa vida profesional está te levando por outro lado, e ao final a vida e a familia tamén te están dando por outra. Penso exactamente igual. Creo que ese momento de desconexión do que falas a todos nos pasou, que en algún momento necesitamos resetear para coller forza e acabar onde estamos agora, non? Non fixen unha presentación como tal de ti, porque creo que todo o mundo te conoce por todas as labores que comentamos que estás facendo e que faz, tanto coa federación, co clube, no festival de comparsas, etc. Creo que eres unha das persoas máis polifacéticas deste clube e das persoas que eu coñezo, e é un valor moi importante e moi importante para este clube, e quero poñero en valor. Que sintes cada fin de semana no Pablo Herbello? Non falo solo do partido de Primeira Nacional, que sería o noso teito, sino
vendo os nosos rapaces, as nosas rapazas, a base, todo o que se está montando, que sintes no Pablo Herbello? Creo que a palabra é orgullo. A palabra ten que ser orgullo de ver o que foi o clube, de ver o que está medrando o clube pouco a pouco, de sentirte partícipe de todo iso. Ao final, o clube vai camiño de facer 50 anos, a min venme xa dende moi pequeniño todo isto, e a verdade é que vir cada fin de semana que non só estén os pais dos rapaces que xogan, senón amigos dos rapaces, amigos dos pais, familiares dose rapaces mirando os partidos, enche de orgullo e a veces tamén enche hasta de preocupación de dicir, Dios, o que estamos montando, agardemos que non se nos vaya das mans, porque ao final é moito o traballo que estamos pasando e está, bueno, o que estamos planificando obviamente tamén vemos que vai nos a levar moitísimo traballo. Eu creo que a palabra ten que ser esa e ten que enchernos a todos, de dicir, cando un día a palabra vuelvo atlético, ten que dicilo co peito hinchado, coa boca ben grande e sobre todo sentindo. Está claro. Bueno, vamos dar unha voltiña hacia atrás, vamos a ir hacia o pasado. No caso dos anteriores entrevistados, tanto Andrés como David, ese pasado era moi cercano, o noso queda bastante máis atrás, entón o mellor tes que pensalo máis tempo, así que o que che leve. Pero volvendo a eso, a túa época de xogador, que referente tiñas en pista? A quen te querías parecer como xogador? Vale, despois tocamos outras facetas, pero como xogador, a quen te gustaría, que te gustaba no seu momento? Eu fui un xogador de demasiadas posicións, fui malo en todas e en ningún posto final bo, non? Acabei me especializando no pivote, pero fui sempre xogador de primeira línea, bueno, pasando por todos sitios. Quizáis quen me marcou máis ou a quen me gustaría parecer ou quen creo que foi o meu referente foi Manu Pérez, o pivote que chegou de Cangas, botou moitos anos aquí, porque ver ese xogador coa alegría co que xogaba, eses movementos que parecía que voaba co corpo que el tiña, non? Con esa morfoloxía que tiña, a verdade é que Manu Pérez foi e unha persona con unha actitude e con uns valores increíbles que forman parte deste clube. É dicir, Manu Pérez era unha persona, non sei se todos o lembrarán ou habrá xente que non o coñece, pero Manu Pérez era un magnífico xogador, pero era unha persona dos que entraba pola porta con unha sonrisa e pasara o que pasara, se iba con unha sonrisa. En ese sentido, tamén tiven a sorte de xogar con él e o lembro así como unha persona alegre, e iso tamén marca moito, non? Perdonademe, teño que ir ao guión porque non teño tanta cabeza como a ti, non estaba preparado. Digo, polo de verdade que eu traía toda a ristra para Carlos. Sorprenderonme ao final eles a min, sabía que este momento iba a chegar, pero non contaba que era hoxe. Bueno, Bella, non te líes. Vou facer preguntas un poquinho similares ás que ti plantexas. Repito, para ti vai ser un pouco máis complicado porque, bueno, pasou o tempo, non? Pero seguramente que o tes marcado. Fálame de algún momento difícil, de algún momento amargo que viviras na túa etapa como xogador. Eu creo que o momento máis amargo tocounos vivir os dous, me parece, non? Que foi ter que xogar esa promoción de ascenso a plata en Granada despois de facer unha tempada increíble, cheos de ilusión, chegar ali, ter que loitar con 40 grados de temperatura, un pabellón pequeno, unha afición enrabietada ali en Granada. Simplemente creo que é máis amargo polo deportivo, porque ao final, unha vez que pasaron os anos, e creo que seguramente a ti che ocurriu tamén o mismo, botas a vista atrás e diste, Dios, ata onde conseguimos chegar sendo os que éramos, que empezabas a compararte ou se comparaban o resto de equipo con nós, cando empezabas a preguntar, todos eran equipos semiprofesionais, xente cobrando, que nós éramos, pois iso, unha familia, un grupo de amigos, que nos divertíamos con isto, que saleu aquela promoción de ascenso sin querer, como a quen di. Foi un momento duro porque ao final, ata que non asimilas pasado unha semana de dicir, Dios, é unha promoción de ascenso a plata, chegamos hasta o último partido con todas as opcións, asimilar ese golpe foi duro, pero creo que iso, unha vez que botas a vista atrás, ahora que pasaron 21 anos que pasou xa diso,
doe moito menos e aparte enche moito máis de orgullo dicir, ostras, formamos parte dun momento histórico do clube de case 50 anos e podemos quedarnos iso, por dicir, será parte máis amarga en canto deportivo, simplemente. Sí, eu lembro perfectamente ese partido e pasa que pola miña forma de ser non contemplo como unha amargura, si o contemplo como que creo que foi o maior hito que conseguiu, bueno, permitídeme, para min, o hito máis grande que conseguiu o clube, non, esa fase, e sobre todo porque se desplazou a Granada un autobús cheo de xente, bueno, xa se nombrou aquí en algunha entrevista, pero foi unha época moi bonita para o clube, que deixou esa semente do que agora está pasando, non? Fálame entón agora de outra parte, un momento bonito que recordes con especial ilusión, ou o teu momento máis feliz no balonmán. Podría nombrar esa misma fase de ascenso ou incluso a do ano seguinte, pero voume quedar cos meus inicios. Eu viña de vivir en Coruña, de tratar de xogar a balonmán en Coruña, de non conseguilo. Facía media hora de coche todos os días vindo de Pontevedra aquí a adestrar. Para min foi un momento fantástico comezar a xogar a balonmán, un deporte que quería practicar dende sempre, que viña de meu pai, que seguía por televisión. Para min foi un momento doce, aparte polo grupo de compañeiros que tuve que despois foron, bueno, pues, os meus amigos durante toda a vida. Fomos uns atrapatundas, porque foi así, éramos uns atrapatundas, creo que ese primeiro ano si conseguimos gañar un partido creo que foi moito, pero eran perder de 15, de 20, de 30 goles, pero a felicidade que desbordábamos unha vez que acababa o partido, ibas para a ducha, cantabas, animabaste, salías despois todos xuntos. Para min iso foi un momento que me marcou, que me gustou, porque quizáis eso de ven un tío de fora, podes presentar que alguén se rexeite. Para min foi unha alegría ser ben recibido, que despois de toda esa xente que me recibiu, pois moitos foran os amigos que sigo mantendo hoxe en día. Claro que sí, por supuesto. Como vamos ahora un poquinho máis ao presente, o pasado queda moi lonxe, que xa temos uns aniños. Agora, bueno, non agora, senón me refiro como membro do clube, directiva, como membro activo de todo isto, un momento, elixo que ti queiras, un malo, un bo, vaite solo bo, deixo nas dúas más, pero no momento no que estás agora no clube, que como un dos máximos responsables de todo este grupo de traballo, dame un par de momentos que te marcaran ou que te deixaran. Como parte activa da directiva é complicado porque ao final son moitos frentes que sempre están abertos para, ao final, este ano estamos actuando a veces máis como bombeiros que como directores, pero un momento que me puidera marcar, eu creo que vale, moi recente, deportivamente o do ano pasado top 8 foi brutal, conseguir que estas nenas nos levaran hasta onde chegaron, levar o nome de Bueu por adiante, por todo España adiante. Iso marcoume, pero marcoume tamén outro dos feitos, bueno, pois cando hubo que comenzar a facer os directos, as emisións, recordar aqueles partidos a pabellón pechado onde únicamente te escoitabas a ti, escoitabas os golpes da pista. Foi un momento que marcou porque ahora faz o contrapunto, agora prácticamente nin nos escoitamos Calvi e eu para facer esas retransmisións. E ese momento cando me propuxeron queres levar ti as retransmisións, facelas, pois impactou, pero a verdade é que me gusta, disfruto moitísimo. Cando empecé con Xulio, creo que foi un momento, bueno, ambos os dous nos compaxionábamos moi ben, agora con Calvi, Nano en algún momento. Quizás eses dos momentos, é dicir, o ano pasado con ese top 8 foi brutal, e no momento no que había que comezar con todo isto, quixemos darlle unha voltiña en vez de poñer un vídeo a gravar, pois darlle algo máis de viveza, que non só se escoitar o parqué, o chirrido das zapatillas no parqué. Foi un golpe de impresión, repito, porque ao final diste atrevémonos, non? É algo novo que hai, pero é algo novo que tiñamos que levar esa emoción a casa, porque ao final todos estábamos na situación que estábamos con esa pandemia. Pois me quedo tamén con ese momento, e unha das preguntas que tiña por aquí apuntadas
co que acabas de comentar, e é que moitos se preguntan e moitos nos preguntamos como comezou o streaming do WoW e como pode ser que o WoW teña ese pedazo de streaming e me atrevo a decirlo, o mellor da categoría e da seguinte categoría e da seguinte. Contanos un pouquiño desde inicio, desde esa primeira retransmisión co Gran Xulio, agora con Calvi, con Nano, pero vai moito antes. En que momento comeza todo iso? Como nun club tan pequeno, como co que somos de repente se monta este lío, que supoño que moitos o saben, pero de repente aquí o fin de semana hai 8 personas traballando, Iago, Cris, Paula, ti, Calviño, decir, todo iso ten que ter un comezo moi sinxelo. Vaime a eses inicios. Efectivamente, o comezo é sinxelo. Ao final isto é unha obriga que che pon a federación de ter que retransmitir os partidos, non? Era moi frío, sigue sendo moi frío cando ti miras calquera retransmisión dun partido no que non hai sonido, xa sexa de ambiente ou de comentarios. Entón, esa primeira obriga fíxose como todos, unha cámara, seguir a pelota e nada máis. Pero iso, ao final estábamos 4 personas no pabellón porque non podía haber máis, facendo as funcións de delegado de campo, axudando o equipo que entraba e demais, e quisemos darlle unha volta de torca. Aí Iago, que ao final é a cabeza pensante prácticamente de todo isto, que o temos aquí detrás igualmente, foi o que foi poñendo pequenas cousiñas, pequenos fitos, vamos a ir metendo isto, vamos a probar isto outro. Al final, por proba e erro, foron salindo cousas mellores. Onde antes solo estaba Iago cunha cámara, un ordenador portátil e había 2 micros, ahora dispoñemos de un portátil, unha torre, 2 pantallas, 3 cámaras, pouquiño a pouco o clube tamén foi invertindo moitísimo na parte económica en todo iso. Eu recoñezo que a min isto gustame moito, fago con moitísimo cariño. Creo que para que non podía vir ao pabellón por obriga, porque non se podía acudir ao pabellón, ou cando se empezou a abrir que só se podía abrir un tercio da xente dentro do pabellón, o poder levarlle o reflexo maior posible do que ocorre na pista a casa, pois tamén te empusaba a facelo. E é brutal, ademais. E aproveito para darlle un aplauso desde aquí a todo o equipo que fai todo isto o fin de semana. Iago, que está aquí con nós, que é brutal o traballo que fan. Fago extensible a todo o equipo, porque a verdad que é un placer ver despois en casa con calma os partidos, escoitarte e saber que se traballa con tanto cariño. E enlazo, porque mo estás poñendo, a verdad, super fácil, porque tiña outra pregunta que iba por aí, e é decir, si volveras atrás, estudiarías periodismo ou comunicación, porque realmente se te dá moi ben, creo que faz genial, e aí sempre digo, pero este home non, se volver atrás non cambiaría. Non, eu creo que volvería, é máis, non faría ni siquiera o que estudiei, eu creo que faría a que foi sempre a miña vocación perdida, que era o ser fisioterapeuta, bueno, cousas das notas e demais, e da vida non che deixou, pero creo que periodismo non faría. Dicir, isto fago por gusto, daráseme ben ou mal, ou a veces documentaste máis ou menos, pero non o faría. Eu creo que non o cambiaría. Esta é unha parte complicada da entrevista e é que fun saltando preguntas, entón agora teño que retomar. E vou a retomar no que realmente nos marcou, que na parte da que ahora estamos, pois un puño levando as riendas, pero na parte de abaixo da pista, non? Unha adestradora que te marcara, ou varios, alguén que marcara a túa época como xogador ou incluso agora? Alguén que marcara, houve varios, empezando polo primeiro adestrador que tuven, que me puso as cousas moi difíciles, porque ao final era directivo, era adestrador e ainda por riba era meu pai, co cual ser o fillo do adestrador pon as cousas todavía moito máis difíciles, pero tamén foi o que me dixo, bueno, pelea, demostra que non ten que ser todo regalado. Nombrou no outro día tamén na entrevista, creo que foi David Zamácola, tamén foi un tío que veu de Pontevedra que puxo moitísimo da súa parte para levar adiante un equipo de chaiñas, como éramos, e sacar o mellor de nós.
Creo que tamén Milucho tivo, máis que Milucho, primeiro Chan e despois Milucho tivo moitísima culpa de todo o que ocorreu nesa parte deportiva chegando aos grandes hitos, pero sobre todo a primeira pedra que puso Chan con nós, que fíxonos sacar, creo que os guerreiros que tiñamos todos dentro, creo que foi el quen foi capaz de sacalos, e despois, unha vez que había guerreiros, moldearnos a unha forma de xogo. Milucho conseguiu uno con os. Creo que se teño que quedarme con dous nomes, un foi, bueno, pues primeiro o meu pai e despois Chan foi dos que marcou moito. Sin duda. Pois en pista, no vestuario, compañeiros de xogo, fálame tamén de alguén que che veña a cabeza de compañeros, non só aquí, me refiero tamén de Cangas, que xogadores, antes falábamos de referentes, pero compañeiros en vestuario, en cenas, é dicir, con quen te ven a cabeza? Que me ven a cabeza, mira, pois eu creo que si poñemos a palabra capitán e eliminamos os últimos que viñeron, Aurelio Cuiña foi creo que foi para nós un referente enorme por ser un home de Marín chegado aquí, darlle os galóns de capitán e ese sentimento que nos despertou polo clube, ese respeto que nos levantou polo escudo e a forma que tiña el de transmitirnos, creo que sería o nome, o igual que el, aínda que eu disfrutei pouco de compartir pista ou adestramentos con el, ainda que sí que os compartimos ao final, eras cadete, dicíante, queda aquí un momento aquí cos de Nacional e ibas encantado a facelo, Dido, co que agora comparto o vestiario nos veteranos tamén, foi outro das persoas que che marca dicindo como pode ser que sin ser de aquí sesas capaz de despertar ese sentimento a calquera que entres, esa de Bueus, esa de Pontevedra, viñera de Vigo ou de donde fora. A verdade é que para mí foron dous referentes en canto a esa figura dentro do vestuario. Totalmente comprensible. Ademais, estamos falando moitas veces de xente que ven no seu momento de fora para axudar no clube e chegan facéndose un máis de Bueu, incluso sentindo máis Bueu. Aurelio, Dido e moitísima xente que poderíamos comentar, e incluso xente que temos agora, ¿no?, que veñen aquí para quedarse e que sinten o clube casi como a nós, e é super importante, ¿no? E vais-me permitir, ademais, voume engadir a ese club de fans de Carliños, porque ao final este home co que tamén compartín vestiario esa capacidade de liderazgo, esa capacidade de entrar a pista e saber separar a parte de amizade da parte deportiva, de capitanía. Foi un luxo disfrutalo, foi un luxo sufrilo tamén, porque ao final tiñamos que sufrirte moitos momentos, pero a verdade é que sí que dou fe, o del que dicían tanto Andrés como David, de que esa impronta deixache en todos os que compartiron o vestiario contigo. Gracias. Vamos a volver un pouquiño ao pasado e así vamos dando voltas. Pensache algunha vez que acabarías donde estás agora, sendo que eres agora, me refiro lóxicamente como membro do clube? Algunha vez pensache que aquí acabarías poquinho, eso, pues, levando un pouquiño as riendas disto, intentando formar, construir? Sí, porque ao final eu tiña o exemplo na casa. Cando o estás mirando, cando estás vendo a cantidade de horas que teu pai está dedicando ao clube, restándoche horas a ti, pero que todo o que está levando ese clube está te axudando na vida, a hora de escoller os teus amigos, a hora de poder formarte na tua actividade académica, na tua actividade laboral. Tiña claro que eu tiña que dar ese paso tamén e transmitir todo iso que eu recibín aos que veñen agora detrás. Entón, eu tiña moi claro que en algún momento tiña que estar José deste Benito, lado. Culpable, como adestrador, como pai. Que gran familia, sí, señor, un orgullo. E como te ves dentro de 10, 20 anos? Te ves seguindo con esta implicación aquí, seguindo navegando en este barco? Como te imaginas a Alberto dentro de 10 anos? Máis canoso, iso é seguro. Pero dicir agora mismiño de aquí a 10 anos seguirías dentro.
Si sigo dentro vai a ser porque hai máis xente implicada, porque ao final creo que estamos xenerando un barco que cada día é máis grande, creo que está ben tripulado, pero se hai máis mans probablemente podamos seguir máis tempo comandando un poquinho este proxecto que iniciamos fai uns aniños. Pero decir dentro de 10 anos vas a seguir, non podo dicir, oxalá, pero como me podo ver? Seguro na grada, animando como máis, iso segurísimo. Non nos queda outra ademais. Ou unha pista, ou no streaming, ou unha grada. Bueno, Alberto, vamos a ir rematando. Te vou a lanzar dúas últimas preguntas. Permíteme que non sean preguntas tanto hacia ti como persona, senón hacia o clube, hacia o Bo Atlético Balonmán, ¿vale? Esta entidade que estamos entre, quero recordar, 15 directivos e todo o entorno que nos axuda, se non sería imposible. Como valorarías o camiño, non o pasado, sino o camiño que está percorrendo ahora mismo o clube? Como valoras esta trayectoria que está levando o Bo Atlético Balonmán? Creo que non se pode valorar de outra forma máis que positiva. Vale, ao final vivimos ou eu vivindo unha época, vamos a chamarlle moi boa dentro do clube. Creo que recollemos todas esas partes boas que nos vivimos mentre fomos xogadores, mentre fomos adestradores, e engadimos esa versión 2.0 que tanto falamos sempre nós, non? Esa versión 2.0, se tratar de mellorar cousas que a nós vivimos e que foron moi boas, creo que é a clave do éxito de que o clube vaya medrando e que esta trayectoria estea sendo positiva. E non me refiro ao deportivo, que na parte deportiva está sendo moi boa, sino na parte sobre todo social. Ao final estamos partindo de que tiñamos unha base que cada vez iba menos, vamos incrementando o número de fichas, imos incrementando o número de rapaces. Conseguir iso cando estamos ante unha pirámide poblacional invertida está sendo un éxito. Son moitas horas de traballo, é moito sacrificio, pero está se vendo que ao final o sacrificio está dando moi bons resultados e os seus froitos. E esperemos que conseguir así moito tempo. Pois lanzoche a última preguntiña, vale? Esta respóndema como aficionado do clube, como directivo, como pai dun neno que xoga na base, como integrante do clube, non? Que lle desexas ao Bo Atlético Balonmán a futuro? Prosperidade. Que isto dure, vamos para 50 anos, que poida durar máis. Agora que están os cimentos feitos. Ou máis que lle desexo que por fin poida aparecer esa man divina en forma de máis implicación por parte de empresas locais, non digo do pequeno comercio que é máis implicado, non, pero sí que esas portas as que estás chamando que comecen por fin a botarnos un pouquiño esa man que nos fai falta para que o clube poida dar ese pasiño adiante que está demandando. Entón, o único que lle pido é prosperidade e forza e que poida continuar máis tempo. Vale. Pois, pola miña parte estaría. Ahora, si te parece, te vou deixar que igual que iniciache, remates ti a entrevista. Eu hasta aquí o meu traballo, así que podes rematar ti. E pola miña parte, moitas gracias por todo e espero que o que veña detrás o fagan mellor camiño. Pois nada, amigos, repito que non estaba preparado ni moito menos, colleronme, estaban compinchados aquí Iago e Carlos para todo isto. Eu sabía que esta parte iba a chegar en algún momento, e máis, iba a plantexarme entrevistarme a mí mismo, pero non quedaría ben. Pero nada, xa sabedes, dentro dos comentarios, se queredes ir deixándonos a quen queredes que vaya pasando por esta silla, e mola ir facendo, e vos a ir metendo máis xente. Gracias, Carlos, polo momento, porque de verdade que foi emotivo. Non vou dicir que sexa duro, pero sí que é emotivo. Solo che digo que prepárate, porque vas a recibir tamén isto. Así que, moitísimas gracias a todos. Vémonos na seguinte. Hasta logo. Hasta logo.